Os Cans Guía realizan unha gran labor para facilitar a vida cotiá das persoas con discapacidade visual. A Fundación 11 organizou esta semana unha exhibición para mostrar aos lucenses como traballan estes animais en Galicia. Hai 22, dos que 2 están en Lugo. Con esta actividade, a organización colabora na programación do Lugo 10, que conmemora o 10º aniversario da Declaración da Muralla como Ben Patrimonio da Humanidade. Son un labrador e un flat coat, dúas das razas de cans que mellor se adaptan para ser guías de persoas con discapacidade visual. Necesitan un temperamento concreto, tienen que ser perros sociables, obedientes, tranquilos e que tengan iniciativa para moverse. Tienen que asumir unha gran responsabilidad, que é evitar accidentes de la persona ciega. Na exhibición feita en Lugo, os lucenses comprobaron como estes cans son unha ferramenta de mobilidade para quenes non detectan obstáculos na rúa e garanten que o seu desplazamento sexa moito máis seguro e tranquilo. Está llevando al perro contra el obstáculo e está intentando que el perro, mediante súa iniciativa, tome unha decisión. Como veis, agora el perro, al llegar al obstáculo, lo que hace é sentarse. Eli le indica que siga recto e el perro toma a decisión de negociar ese obstáculo por la derecha. Pero non só teñen que cumprir uns requisitos moi concretos o can guía, tamén se fai unha selección rigurosa das persoas que poden telos. Dan trabajo e a lo mejor non reúnen tampouco as condiciones de movilidad para tener un perro. Hai que reunir un perfil moi personal e moi marcado para poder acceder a un perro guía. Varias persoas do público comprobaron a destreza destes animais, entre eles o alcalde, que cos ollos pechados superou todos os obstáculos. Unha experiencia maravillosa, porque sabemos que podemos perder algún sentido e sempre haberá alguén, neste caso a 11, e uns animales que son os perros guía, que nos poden axudar. Estas exhibicións tamén teñen por objetivo concienciar a sociedade de que estes cans teñen dereito a entrar en calquera local ou espazo públicos e sen pagar un prezo adicional. El objetivo es que la persona tiene que desplazarse de un sitio a otro acompañado de su perro y cuando llega a su destino, el perro tiene derecho a permanecer con él durante el tiempo que esté allí. Por lo tanto, una persona que va a un restaurante, el perro tiene que estar con él bajo su silla o bajo la mesa. Si va al cine, tiene que estar bajo su butaca. Ademais desta actividade, a Fundación 11 tamén colaborará no Lugo 10 cun cupón adicado á muralla. Doces vermellas e de moi boa calidad. Así son as cereixas que se dan na Ribeira Sacra. Se queren, poden comprobalo esta fin de semana na Festa da Cereixa e do Aceite de Rivas do Sil, onde se porán a venda uns 250 kilos da saborosa froita, así como tamén outros produtos que se dan na zona. A Deputación, que colabora no Concello nesta iniciativa a través de Lugo Sabe, habilitou esta semana un posto de cereixas no mercado para chegar a xente o exquisito manxar. A Praza de Abastos é unha auténtica feira durante estes meses. As diferentes froitas de temporada van desfilando polas froiterías para deleite da nosa vista e o noso paladar. Unha das que nos lembran que estamos nos meses de calor son as cereixas que estes días resaltan nas primeiras filas dos postos. A cereixa sempre se vende ben. A xente, sobre todo, quere que se boa. Quere moi seleccionada e moi boa. Pero a cereixa é unha da fruta que sempre ten moito éxito. Vermellas ou con matices violáceos, hainas para todos os gustos e petos. A ver, hoxe teño a 3,50, a 3,90 e hai outra a 4,50. Sempre por caixa, despois son máis baratas. En caixinha sempre se baixa un euro. Veñen de diferentes lugares, pero as mellores as nosas. Home, o noso sempre é mellor. Non vamos despreciar dos outros, pero o noso é noso sempre. Na nosa provincia destacan as de Ribeira Sacra pola calidade do seu sabor. Puidémolo comprobar a poucos metros daqui neste outro posto de cereixas improvisado por un día para promocionar a Festa da Cereixa e do Aceite de Rivas de Sil que terá lugar esta fin de semana. O produto dos nosos veciños véndese solo, é dicir, non hai máis que miralle as cereixas, despois podedes degustálas, pero non hai máis que miralle para comprobar que son excelentes, que teñen un dulce estupendo e que ainda van estar mellor o día da feira porque agora mesmo ainda non están no seu punto perfecto. E vayase a probaron productores e autoridades saíron das paredes institucionais para chegar a exquisita froita a xente. Nunca as provei, nunca, pero están riquísimas, dulces, de maravilla. Sí, probei. Porque ainda teñen mau sabor, pero estas teñen moi bon sabor e parece que queda moi bon paladar con elas. Foi tal o éxito que en cuestión de poucos minutos os productores recollían as caixas así de baleiras.
Algunos quedaron con ganas de saboreala. Claro, gustaron, sí, por si no viña por unha caixa, claro, para lavar. Pero sempre teñen a oportunidade de facelo se achegan este sábado ou domingo á festa gastronómica, onde ademais de degustacións como esta, poranse a venda 2.000 kilos de cereixa e 250 litros de aceite. A cita será na praia fluvial da parroquia de San Clodio. Foi todo un éxito. Trouxemos o que vistes e non durou nin 2 minutos. Isto é un produto que se vende por si solo, como dixo o presidente. E bueno, estáis todos invitados. A Deputación, na súa aposta polos produtos autóctonos, colabora co Concello nesta iniciativa coa marca Lugo Sabe, na que se impulsa a venda aos 50.000 kilos de cereixa que se producen na localidade anualmente. E con esta cita gastronómica que lles propoñemos para esta fin de semana, despedímonos. Non sin antes ofrecerlles as mellores imaxes da festa de xogos populares que organizou en Muimenta a Asociación Xotramo, unha actividade que contou con exhibicións de xogos de outros lugares do mundo e que na súa segunda edición conseguiu duplicar o número de asistentes. Que pasen unha feliz semana. Grazas por estar aquí.